El alcalde de la ciudad, Francisco Rodríguez, recibió hoy en el concello una delegación japonesa que visita estos días la ciudad para conocer las bondades de nuestras castañas. La plantación de un castiñeiro en los Sardins do Ribeiriño, al lado de la escultura de Omayo da Cisclo Manzano, sirvió para estrechar lazos con un país que también tiene un especial aprecio por este producto. É unha alegría ter unha misión comercial, unha misión cultural tamén, porque do sul de Xapón, donde medran unha gran cantidad de castiñeiros, entón nos vamos alí e eles veñen aquí, viron o magosto como se fai aquí en Ourense, están copiando, remedando e facendo un magosto día 29 de novembro ali en Guifu, na zona sur. E entón, pois é un intercambio cultural e tamén, indudablemente, económico, con unha complementación entre dúas empresas que estamos cada vez traballando máis xuntos, non? Por otra parte, durante este encuentro, el alcalde de la ciudad se refirió a la Capilla dos Remedios. Se requerirá a la familia propietaria que realice obras de emergencia para protegerla de la lluvia, si no será la propia institución municipal la que la realice. Esta mesma mañán comunicarlle aos propietarios que, dada a situación que se prevé de chuvias que poden causar problemas moi importantes, trabadarlle que si eles, en principio, debían facer eles, non debe nada, pero que se non o fan, temos que proceder nós como é a nosa obligación. E a partir de aí, pois, xa discutiremos o tema dos cuartos.